A Festa da Mocidade de Taboada xa está aquí. Algúnas novidades e todo un festival de música, gastronomía e troula que regresa para abrir as patronais da vila. Organizado pola Asociación Xuvenil O Marrao en Xebre, conta coa axuda da Deputación de Lugo e o apoio do Concello. Hoxe presentaron a programación na Casa do Concello. A presentación da Festa da Mocidade aquí en Taboada e máis dos días da Festa Infantil, dos días dos nenos e das nenas que celebramos este próximo día 11, no cal aquí ca aportación da Diputación Provincial de Lugo, pois que nos fai unha axuda bastante importante para o desarrollo destas dúas actividades, como é dar aquí a benvida a Pilar García, que é a Diputada Provincial encargada de Cultura da Diputación Provincial de Lugo, e ao mesmo tempo pois, agradecer a presencia tamén de Alejandro, que é un dos membros da Asociación Marrao en Xebre, que son un pouco os que levan o peso da organización desta festa, a Isabel, que é Teniente Alcalde e Concellal de Cultura, aquí Alberto Concellal, que é o Concellal de Xuventude e Deportes, e a María Amo, portavoz do Partido Socialista. Queremos apostar por unha programación alternativa con música, sobre todo do eido do rock e galega. E iniciamos o festival xa pola tarde cunha ruta polos bares, seguindo máis ou menos unha traxetoria que nos leva hasta o lugar da festa, coa charangagarrafón.com. E despois comeza a cea. Este ano o festival vai se desenvolver onde o grupo escolar de arriba, a uns 100 metros onde foi o ano pasado. Compre mercar as camisetas por 15 euros, que incluen a cea e máis 5 consumicións. E despois imos ter servizo tamén de bar á parte. Despois, aproximadamente ás 11:30, van comezar os concertos, neste caso do grupo Chantadino Liviao de Marrao, de Rock Bravú, do grupo Festicultores, que xa viñeran en edicións pasadas, bueno, do que era a Festa da Mocidade, e tamén do grupo Vigués, os Bacalouras. Pequeno cambio de emprazamento, pero manténse a zona de camping na Chousa de San Pedro, ao igual que na pasada edición. A deputada de Cultura do Organismo Provincial, Pilar García Porto, falou da canalización desta axuda a través dos concellos e que se insire no ámbito do apoio aos actos culturais por toda a provincia. Colaborando neste caso cos concellos, a través do Plan Único, poñemos en marcha unha serie de actividades culturais por toda a provincia, en concreto na comarca na que nos atopamos, na comarca de Chantada, que son concellos de Carballedo, Chantada, Taboada e tamén comarca da Ulloa, Antas de Ulla, Monterroso e Palas, adicamos este ano un total de 84.000 euros a actividades culturais que se desenvolven en todos estes concellos. E facémolo ademais coa participación directa dos concellos a través dese plan único, co cal son eles os que poden decidir a que adican e como destinan eses fondos para inversións culturais. Convidar a todos aqueles que nos poidan ver ou escoitar a que se acheguen a fin de semana, a seguinte fin de semana do mes de agosto, aquí ás festas de Taboada, para que disfruten non só das celebracións, sino tamén de toda a contorna do Concello de Taboada. En concreto, perciben para este fin un total de 3.350 euros. Pola súa banda, a festa infantil terá lugar entre as 4 e as 7 horas a carón do pabillón deportivo de Taboada e contará con hinchables, circuito de karts e outras actividades de recreo destinadas a todos os nenos e nenas da localidade totalmente de balde. A proposta para a mocidade comezará ás 6:30 da tarde coa ruta polos bares. O inicio será na cafetería Urdi e seguirá o percorrido habitual pola vila. Os participantes estarán acompañados pola charangagarrafón.com. Ás 10 da noite darán comezo a cea popular e os concertos. Para mercar a camiseta que dá acceso á cea e ás bebidas xa poden dirixirse aos diferentes puntos de venda. En Taboada, nos bares Mario e Muxicas, en Monterroso, no Bruselas, e en Chantada, no establecemento Ribeiriña. As festas de Taboada terán continuidade durante a fin de semana con diversas orquestras e o Festival Folclórico Luns.